Eu son de vocación de estudios tardía, serodia, e de vocación literaria temperá. Realmente eu ingresei no Instituto de Lugo por vontade propia contra vontades, algunhas familiares incluso, case cumprir os 15 anos. E no primeiro curso en Lugo espertou a miña vocación literaria tamén en contacto cun poema de Manrique. Lugo era especialmente favorable entón para a vocación literaria. Estaba Xesús Alonso Montero como profesor de literatura española e no meu caso particular aproveitei tamén os estímulos dunha profesora cacereña, logo realmente unha escritora galega de entidade, morreu xa, nova, María Victoria Moreno Márquez. Ali coincidimos, estaría Xoán Cabana, Margarita Ledo e outros membros da xeración. E foi o primeiro impulso. Celso Mir Ferreiro, en poesía galega, era o estímulo fundamental de todos, de aí que eu escollese un texto emblemático. Este tipo de poesía contra a longa noite, contra o franquismo, marca en parte a miña primeira etapa literaria a miña primeira etapa literaria poética xunto co amor. Logo, nunha segunda etapa, xa en Santiago, en contacto coa miña muller, caso no ano 75, cunha poeta tamén, Elena Villar, frutifica unha segunda etapa importante, e moi fecunda, incluso de colaboración literaria. Somos coautores de varios textos, novela e poesía, os dous durante unha década, cando menos. Esta segunda etapa marca fundamentalmente o amor xa. Empeza a haber estabilidade democrática. Falaría dunha terceira etapa poética marcada sobre todo pola ausencia, pola nostalgia. Xa morren os colegas incluso, morren os pais, etc. É a etapa da ausencia. A isto habería que engadir, no meu caso, unha actividade que levo en paralelo sempre coa poética, que é a narrativa, é a novela. Eu descanso da poesía escribindo novela desde hai uns 30 anos. Eu creo que con isto resumiría un pouco a miña trayectoria literaria, non tendo en conta, claro, o meu labor ensaístico e de articulista, que é tamén constante.